A Concellería de Deportes de Poio celebrará este venres a gala dos premios Poio Móvese, un evento que busca recoñecer a trayectoria profesional dos deportistas locais. Entre os nominados destacan Mateo Palmeiro Muñiz, Silvia Guete, Paula e Paloma González, o equipo de billar da Armadiña ou o motoclub A Rosa dos Ventos. Non solamente con todos os valores que defendemos a través dos diferentes eventos que se realizaban, tamén queríamos dar un paso máis, premiar a todas aquelas persoas, ben deportistas, ben entidades, asociacións que estén vinculadas de alguna maneira co deporte de Poio, que participaran ou que leven a promoción do noso concello tanto dentro como fora. Porque o que queremos é demostrar que Poio é un concello dinámico, que Poio é un concello que se move a través do deporte e, sobre todo, que quede claro que Poio é un concello deportivo e que para nós é unha prioridade seguir invertindo en deportes. O Concello de Poio quere que sexa unha gala dinámica e divertida, onde os protagonistas sexan os propios deportistas. Pero vamos a coñecer os deportistas dende onde traballa, dende onde fan o seu deporte, dunha maneira máis persoal para poder coñecer todo o traballo que hai detrás de cando ganan, de cada premio ou de cada recoñecemento. Ademais, o evento contará coa música dos grupos galegos Lacazáns e Soul Breakers e co humorista Carlos Blanco. Unha gala á altura do que está o deporte e, sobre todo, tamén unha gala á altura do recoñecemento que queremos facer a todos os deportistas, entidades e asociacións galardonadas. A gala comezará ás 9 da noite no Centro Cultural Xaime Illa de Rasó e hai un aforo limitado de 200 persoas. Quenes queiran asistir deberán recoller a súa entrada no Concello de Poio entre o mércores e o xoves.